Non boto de menos nada, só que me gustaría navegar aínda, a mí gustaba navegar. Por cousas da vida que sempre hai que estar, pois me quedei na casa. E foi cando empecé cas bateas, no ano 66. Aos 11 anos, empecé aquí no Esteiro co señor Fernando ao Racú. E pois, cando xa tiña 14 anos, marchei para Huelva. E ali embarquei xa nas vacas que lle chaman. Eu o que considero que antes o mexillón era moito máis traballo. Tratábase de outra forma, como as mimo. Había moito máis traballo físicamente porque non había medios para ir buscar. Apenas sabía remar, había que ir nunha chalana, había que subir as cordas á man. O problema que tiñas era que cando o mexillón xa era vello, que se desprendía da corda, eu teño estado sentado pois na guindola para ouvir subindo a corda, vir aguantando o mexillón que non foran as chotas ao mar. Todo o traballo que se fai manual faise con mimo. As máquinas non teñen sentimentos. Sabías como iba aquel mexillón, sabías o que estaba mal, sabías e íbalo apartando. Pero hoxendía non. Hoxendía, como todo vai a granel, pois a máquina non distingue. O problema sempre había cando había que vender. O precio sempre era o mismo, pero os kilos que iban na bolsa non se pesaban. Dicían que elas cubrían o mexillón de agua. Dicía, señora, usted está castigando ao mexillón. Coñalo, pues estaba afojando. E lo por qué? Porque, mire usted, o mellor sistema que hai para cocer o mexillón é un bo vaso de albariño, 2 follas de loureiro e tapa usted. A agua que vai soltando o marisco ese, o mexillón, sóbralle para a cocción.